Ola, moi boa tarde, benvidas e benvidos a outra xornada máis ao balonmán, ao pabillón Vila de Noia. Xornada número 10, primeira autonómica feminina, que enfrontará ao Calvo Siria co Coretti Lalín. Coretti Lalín preparado, Calvo Siria coa súa foto de rigor. Hoxe doblamos xornada, primeiro con este partido de senior feminino, pois con senior masculino, falalle Suedil Iván Andrade, e temos, como non, unha xornada máis a Pablo Iglesias. Boa tarde, Pablo. Boa tarde, Dil, que tal? Aquí estamos, eso, doblando xornada no día de hoxe. Calvo Siria que tamén dobla a xornada na casa consecutiva. A semana pasada, o domingo, xogábamos contra a Reconquista de Vigo, no cal foi derrota para o Calvo Siria, vitoria para as líderes, e volvemos a xogar na casa agora contra Lalín. E agora hai o primeiro gol en contraataque de Calvo Siria, gol de Elena. Facendo Calvo Siria unha das cousas que máis lle gusta, que é defender, que ou recuperando o balón, parando nadie, é correr en contraataque. Tanto, ahora estamos nas exteriores con Marta Gómez e Elena. Foi esa asistencia de Aida que sempre fai, que cando recibe sempre busca a mellor opción. Hai perda por ese pé de Antía, saca de novo Aida sobre a propia Elena. 2-0, segundo gol para Xalleira. Repite goleadora e repite asistente. Sí, como dicía antes, 12 doblamos xornada, ademais entre os dous encontros teremos foto oficial de equipo en todas as categorías. Ademais, haberá homenaxe para os socios fundadores do 40 aniversario do club. Animamos a toda a xente que se achegue ao pabillón Vila de Noia a ver este encontro, a homenaxe, a como non, o senior masculino. Xoga Lalín, rouba, como non, entre Seila e Lucía de la Torre. Corre Lucía, Seila, gol de Seila, 3-0. Inmellorable inicio de encontro do Calvo Siria, defendendo e recuperando balóns, e sobre todo correndo. 3-0, 3 goles de contraataque directo. Te falabas da foto, que complicado nos é facer unha foto por o tema de coincidir todos os conxuntos, todos os equipos, con todas as categorías, intentar ademais que coincidan o máximo número de patrocinadores posibles. Complicadísimo. Ahora, primeira parada de Nadia ante ese lanzamento de Celia Pedreira. Orden segunda oleada o Calvo Siria, que sae na primeira línea con Tamara, Lucía de la Torre e Aida. Aí paso de Tamara, midou entre penetrar e pasar, cometió esa infracción, recupera o balón Coretti Lalín. De momento non temos asistencia técnica, pero estános escoitando Juana dentro da casa, a ver se nos confirma que funciona o son. Minuto 3, 3-0 para Calvo Siria. Xoga Lalín. Últimamente debe de funcionar ben, que Caramés tampouco nos escribe. Nadie protesta. Ou se poñen en mute. Bueno, que sería a mellor opción. Que sería a opción máis razoable. Nova perda de Coretti Lalín, corre o Calvo Siria. Tamara neste lateral dereito. Tamara, Tamara
Valido. Aí golpe franco non validou o gol, xa que cometera infracción de pasos, pero había golpe franco previo. Primeiro ataque así, por así dicirlo, posicional para o Calvo Xiria. Manda a xogada do centro Aida. Lucía para Tamara. Hay que robar, e roba finalmente la línea. Golpe franco, a verdad que parecía que Celia recuperara bastante ben. Elena. Pelotazo. Non lleves o número. No, no ves nada. Nova perda de balón de Coretti, Lalín. Corre Elena para Marta, que lle dá un poquinho de calma xa que os piques de perder. No. Un pouco despropósito esta subida de contraataque. Pero o balón sigue sendo Calvo Xiria. Confirmamos que se nos oye. Juana que nos puso no chat, pero non temos o ordenador no tampouco. temos o ordenador. Jessy, Jessy, te quiero. Si nos traes su ordenador vemos o chat, que parece ser que nos están escribiendo. Que nos trae su ordenador para ver los chat, que nos están escribiendo. golpe franco. A saber que nos está poniendo en este caso a propia Juana. Estaba fijando que non tes a gardameta na lista que trouxeches. Golazo de Marta Gómez dentro do extremo esquerdo. Está xogando con o número 89. En a aplicación tampouco. No parece, no debe ser a camiseta correcta. Porque a acta está comprobada. Será Paula, porque tela con o número 16. Non sei se está abaixo. Non. Señora Paula. Acción de Antía, lanzamento de Antía, que se vai ao pau e fora. Digo porque Sí, si alguén nos pode confirmar de la línea, a única porteira que temos no listado é Paula Dieguez. Pero non nos cadra o dorsal. Xoga Lucía. Lanzamento que se vai fora. Corre Coretti la Lincelia, sube en bote para Antía. Lanzamento Celia, boa circulación ahora de Lalín, pero boa defensa, boas pernas do Calvo Xiria. Agora un pouco de calma Celia no centro do ataque, manda a xogada a central lalinense. Manda a desdobrar a María. Antía penetrando, ben defendido por Aida. Lanzamento de Antía, gol de Antía. Primeiro gol de Lalín no minuto 6:30. 4-1. Xa bastantes minutos o equipo do Deza sen anotar. Pablo, é un bo día para recordar que en Lalín nos deben un cocido. Mas agora xa están coa feira. A iso sempre nos apuntamos. Incluso a que non nos inviten, imos igual. Perda de balón dese pase de Marta sobre Aida. De novo ataque para o Lalín, que intentará recurtar ventaxas despois dese primeiro gol de Antía. Vamos a mandar xogada Celia dentro do centro. Dobra Raquel, recupera o Calvo Xiria, pero hai pé, sinala o colexiado. Acción de Antía, boa acción individual de Antía, xogou ese 2-2 con unha finta de brazo, foise da defensa de Aida para acabar anotando o segundo gol para ela. Aida lanzamento, gol de Aida, que aquí no pau e acabou entrando con ese 2-0 de parcial de Lalín. 5-2, minuto 8 desta primeira metade. Vai a volver a desdobrar Raquel no ataque lalinense. Celia, golpe franco de Sheila, que é a
amonestada con cartón amarelo, Celia ou Tamara. Unha das dúas nesa defensa sobre Celia e tamén sobre o movimento da Antía. Celia para Antía. Bueno, a defensa agora de Tami. Celia para Eva. Calvo Siria, corre Aida para Marta. O Pau que se vai e se de banda. Agua esa contra. De novo outra asistencia e perda. Perda algo tonto, sinceramente. Corre otra vez. Ahora sí, ese lanzamento de Marta que detén Paula. Confirmamos Paula ou pensamos que é Paula? E agora Elena nota dentro do extremo. A ver, eu quero pensar que sí que é Paula. Ao final, número 16 que temos na alineación. Sí que na camisola ten o 89, creo que é. El terceiro gol para Elena. Este gol de posicional, 6-3, ou 6-2, perdón. Dobla Raquel. Antía, lanzamento, parada de Nadia, saca rápido, no, decide sacar un curto, pero Lucía sí que o saca sobre Elena. Parada de Paula, boa parada da porteira laninense. O esa perna dereita para deter ese contraataque de Elena. Boa pase de Celia sobre Sandra no pivote, apareceu a porteira sería Nadia. Tami, el lanzamento en apoyo, gol de Tamara, 7-2. Hai tempo morto, solicitado por João Pedro, que cortar un pouco o ritmo do partido, xa que son máis 5 para o conxunto carballés. Sobre todo están sendo goles de contraataque. Tras recuperación ou parada de Nadia, está saindo en contraataque directo. Calvo Xiria está anotando con facilidade. Incluso Paula detivo algún deses contraataques, tanto a Elena como a Marta. Pero supoño que terá que facer fincapé nese tema de repliegue. Juana que nos chama guapos. É o que mellor se entende do que acaba de poñer no chat. Seote. Remata ese tempo morto solicitado por o adestrador do equipo lalinense. O adestrador tamén Carballés fai os primeiros cambios no encontro. Saíron Natalia e Mara, dolle descanso a Elena e máis a Aida. Por menos en defensa, non sei se vai facer algún cambio ataque-defensa. Taca Coretti Molín, Talia, Antía. Ahora aí o pivote para... Moi ben esa asistencia de 7 metros. 7 metros. O pase de Celia que está tendo moita visión de xogo, buscando esas xogadas, esas xogadoras que hai nos 6 metros. Vai ser a propia Celia encargada de lanzar estes 7 metros e anota. 7-3, nota Celia, 7 metros. Vemos que sí que entra Aida a atacar en vez de Natalia. Fai un cambio Zarra en ataque. Anda xogada a propia Aida. Mal pase de Tamara, moi alto sobre Aida, perde balón. Boa penetración agora de Sandra Blanco.
entre 1 e 2 para anotar 7-4, recurta ventaxes Coretti Lalín. 7-4, ataca Lucía. O lanzamento de Lucía, aí esa distancia ten que lanzar sí ou sí. O sea que ten ese gran lanzamento a xogadora do equipo Carballés. Bo pase agora de Celia. Raquel, parada de Nadia. Balón que cae nas mans novamente de Lalín. Xoga Celia. De novo penetración e paradón de Nadia. Boa penetración de Sandra Blanco que responde Nadia Vázquez. O xogo de balón aí de Sandra, agora non foi quen de anotar, penetración de Lucía. Golpe franco. Toma amarelo para María nesa axuda, para a propia Sandra. Pase, al final acaban las manos de Aida. Acertan ese pase sobre Sheila. Tirouse aí Mara para que o balón siguese en posición do Calvo Siria. Lucía, lanzamento de Lucía, moi bo lanzamento de Lucía de la Torre. Pique de chegar ao minuto 14. Aos poucos que se vai enchendo este Vila de Noia. Destacar que despois de varios partidos recuperamos o bombo de Suso España. Vai fazer unha falta con Cervala Gorza. Esa axuda de Tamara. Sigue posición Calvo de Sandra, lanzamento parada de Nadia. Correr de novo Calvo Siria. Lucía. Lucía. No. Falta en ataque clara, posicionouse moi ben María Blanco diante de Lucía. A verdad que tiña que haber visto que estaba completamente sola Mara no extremo. Ben sacada esa falta en ataque. Ben esas axudas entre Lucía, Sheila e Natalia nos 6 metros. Defendendo moi ben a Sandra. Celia, golpe franco. Piques de perder, sí, perder. Finalmente Coretti Lalín. Sabía si parecía que iba a chegar Alba, pero o balón foise de banda, recupera o Calvo Siria. Lucía para Mara dentro do extremo esquerdo e por enriba do Longueiro. Superamos o Ecuador desta primeira metade con un marcador 9-4. María aparta que estorba. Alba para Celia. Sandra Blanco. Ben a defensa ante esa circulación de Lalín. Ben saltando Tamara aí. O impar, golpe franco. Pique de perder, sí, recupera Sheila. Recupera o balón Sheila. Mortas perdas de balón neste primeiro tempo. Ataca novamente Calvo Siria. Entra Aida. Ora é Sheila que lle dá o cambio a Aida. Sigue Natalia nos 6 metros. Lucía de la Torre, Tamara. Para Marta. Golazo. Marta. Onde puxo ese balón dentro do extremo dereito Marta Gómez. Pouco ángulo, coa man dereita, desde o extremo dereito. Bonito gol de Marta Gómez. Aí 7 metros
Ese pase sobre Raquel Branco que había desdobrado. E vai ser de novo Celia encargada de lanzar esos 7 metros. E parou Nadia, rexeite para a propia Celia, así que ahora acerta. A ver, unha boa primeira metade de Nadia Vázquez. Xoga Calvo Siria con Aida, Lucía, Natalia, dobra con Tamara, Aida. Ahora intentaba salvar Tamara. Complicado ese pase. Moi ben Huberta, a propia Natalia. Corre Galín, bo pase de Celia sobre Sandra, e aí golpe franco. Chegou moi ben a cerrar a Andrea. Aí ao límite de estar dentro da área de ser 7 metros. Posición para Calvo Xiriquereti, Celi. Para Alba, cruce. Para Sandra, parada de Nadia. Bo ataque de Coretti Lalín, resposta de Nadia Vázquez. Ahora sí que encontran a Natalia nos 6 metros. Aceite para Andrea. Llega a tocar Paula Dieguez, pero anota Andrea Díaz. Así que encontró muy bien a Aida, a Natalia. Alba, que suele ser 2 para 2. A pivote. Raquel. Aí golpe franco. Moi bo nivel defensivo que está amosando Calvo Xiria nesta primeira metade. Sandra, Alba. Parada de Nadia, ese lanzamento de María no extremo dereito. Había movido moi ben o balón o conxunto lainense, pero apareceu a gardameta Salleira. Tamara, lanzamento en apoio, parada de Paula, que tamén está a realizar un gran encontro. Sandra Blanco, para Celia. Nadia está evitando que Lalín se acerque, pero Paulo tamén está evitando que Calvo Xiria se escape ainda máis deses 6 goles que ten agora no marcador. Celia, da propia Sandra, moi ben esa anticipación de Andrea, fixo dubidar no pase a Celia e non foi todo ben que tiña que ser. Recupera Calvo Xiria, entra Lara Souto, dalle descanso a Lucía de la Torre. Zarra, para que levan uns 20 minutos de un ritmo moi alto. Tamara, Lara no centro. Golpe franco. Andrea dentro extremo, fora. Lanzamento dende o extremo dereito de Andrea, que foi fora, non sei se chegou a tocar Paula Dieguez. 5, minuto 20 desta primeira metade. Saca Coretti Lalín, Sandra, Celia. Segundo pase. Celia, o pase creo que era demasiado forte sobre Sandra Radu. Sandra, aí de Sandra, pero aparecido de novo Nadia. Corre Lara Souto, Tamara, Aida, gol en apoio de Aida. Vizcaíno. 12-5 máis 7 para Calvo Xiria. Está a ser un partido cómodo para as carballesas. Cómodo porque se están facendo moi ben as cousas en defensa, tamén aparecendo Nadia. E o Calvo Xiria está facendo, xa digo, como dicía antes, unha cousa que lle gusta moito que é correr, goles rápidos de contraataque de primeira e segunda oleada. E aí é cando se encontra máis cómodo a piques de perder, aí pisando, sí, porque ao botar
Sandra botou dentro da área, eso, pisando, recupera o Calvo Xiria que xa corre en segunda oleada. Tamara, cruce para Aida. Lara Souto, boa interceptación de Sandra, que vai en contraataque solo ante Nadia. Boa definición. Gol máis bonito de Sandra Blanco. ...12-6, ataca Calvo Xiria, marca Soada, Aida. Una, Andrea, Lara Souto. Central, Lara pique de perder, una. Pasa para Andrea. Ahí escapó ya Andrea ese balón. Doy ese balón atrás. Andrea Díaz. Ahí pasos. Sí. Espera rápido Lara. Nova erro, non sei cantos levamos ambos os conxuntos. Moitos erros nos pases de ambos os conxuntos. Creo que si ademais agora mesmo non ten a necesidade tan imperiosa de precipitarse. Golpe forte de Natalia sobre Antía González. Golpe franco. Antía, lanzamiento alto. Corre Nadia, Lara Souto. Duna, a pique de perder Duna outra vez. Aida. Lara, queda el balón atrás. Aida, Duna. Nova perda. Nova perda de balón. Tan preciso nos pases nen a recepción. Ambos os dous conxuntos. Balón para Coretti Lalín. Lanzamento de Antía, blocaxe de Natalia, balón que lle queda a Alba. E anota 12-7. Boa penetración de Lara. Acción individual de Lara Souto. Con esa finta punto forte, 13-7. Vamos a dar un dato. Pablo Lara cumple hoxe 18 anos. Pois que mellor maneira que celebrar o que con unha victoria e podendo xa anotar como fixo agora no seu primeiro gol. Novamente ya así o aniversario de Lara Souto, 18 aniños. Soga Coretti Lalín, Nalia. Que é ela que saiu nese extremo esquerdo. Lanzamiento de Nadia, toca Nadia. O amán de Nadia. Corre como no. Xiria. Duna. Aida. Lara Souto. Extremos para Mara e Andrea. No pivote Natalia. Duna, Lara Souto. Boa jugada aí de Aida para Andrea. Gol de Andrea. Acción de balón, sí señor. Sempre con ese pase máis chegando o balón a Andrea con moito ángulo de lanzamento. Batiu por debaixo das pernas a Paula. 14-7. Boa interceptación de Lara. Pase sobre Duna. Corre Duna. Llegó ahí 7 metros. María Blanco del Valle. Hay 7 metros. Va a lanzar Lara Souto. Boa man. De Paula.
Últimos 2 minutos e medio de primeira metade, 14-7. Hai unha boa man de Lara para intentar cortar ese balón, pero sigue en posición de Coretti la Celia. Boa O pase. pase. Sandra, balón, Pau. Sandra que vai ao pau, non está tendo moito acerto a pivote lalinense. Corre Duna, Duna, finta de brazo. Boa bola ahora sí de Duna Barca. Máis 8, últimos 2 minutos. É boa verdade que a familia non se escolle, Inglés. Piques de perder la lin. Celia. Sandra Blanco. Hai golpe franco, empujón. Lara e Sheila. Balón que sigue. Coretti la lin. Micaela para Sandra Blanco. Aviso de pasivos colexiados. Pasivo, ataca Celia. Queda un pase máis, lanzamento de Celia. Entre o blocaxe. Colle Natalia. Non sei se chegou a tocar Nadia, balón que está en posición Calvo Xiria. Últimos segundos desta primeira metade. Duna para Aida. Boa defensa de Eva. 20 segundos para o remate desta primeira metade. Aida, 20 segundos. Golpe franco. Sandra Radu para Duna. Franco de novo, últimos. Tense que dar prisa ao Calvo 5 Xiria. segundos. Para Aida. Parada de Paula. Paula. Final desta primeira metade. Un marcador 15-7. Primeira metade moi completa do Calvo Xiria, sobre todo defensivamente, ca aportación de Nadia recuperando balóns, facendo que o Calvo Xiria correse e anotase un contra un coa propia gardameta da laniense Paula Dieguez. Tamén a Cal fixo un gran partido pola parte de Coretti Lalín, a dirección de Celia e tamén esas penetracións de Sandra Blanco fixeron pois que o Lalín non se estuvese pelexando polo marcador que está sinalando un 15-7. Agora no marcador tempo de descanso, vémonos á volta.
Vamos a sortear, por un lado, un lote de producto de Balmán Silla y por otro, camiseta en aceite de oliva de Abril. A ver, Roque, saca el último, la camiseta o aceite. Suso, con mi cómica, que no se va a tocar. 5003, 5003. ¿O vais un? Ah, no, hay que vais a buscar la camiseta de aceite. Venga, no tiro el número. Vamos, por favor. Un lote de producto de Calvo Silla, botella, taza, libreta e bolsa de tea. 4.710. 4710. Es que no se sabía que iba a parir. Aquí te cojo, venga. Suso, ahí va. Todo, efectivamente, todo. Suso, vino más rápido. Hola. Pablo también vino más rápido. A ver, Roca, aquí probar el 5003. Correcto, camiseta y botella de aceite. Para aquí. Y a ver si va el Suso. Lo toma con palma. Voy a botar la pinta, que voy a botar la primitiva ahora. Está, Suso, dale un buen a Pablo, comprobamos bingo. Es bastante correcto. Aplausos para los premiados.
Reanúdase o encontro este Vila de Noia entre o Calvo Xiria e o Coretti Lalín con un marcador 15-7. Primeira posesión para o Calvo Xiria. Aí no centro, cruce para Lara Souto. Tamara que revolve ese lateral dereito. Golpe franco. Aí Marta e Elena nos extremos. Natalia no pivote. Acción individual de Aida que botou para non incurrir en pasos. Acabou lanzando, poñendo 16-7. Máxima vantaxe para o Calvo Xiria. Recupera Lucía, pero barallou o balón. Pero, parecía que o balón era para Lalín, pero madre mía, que gestión. Danlle o balón a Lucía que iba correndo ao cambio. Ela soltou o balón no último momento e case acolle Lalín, pero sigue sendo posesión Calvo Xiria. Lara Souto, lanzamento de Lara, gol de Lara. Lanzamento que ten Lara, hai que aproveitalo nesas accións, chegando a 7-8 metros. E agora a penetración de Sandra, pero aí pisando. Ahora que recibe moi cerca da línea de 6 metros, e no último momento sin piso, a pique de perder, no. Levamos un partido de malos pases, malas recepcións. Iglesias, non me toques. Eso. Porque non me sacache o meu número no sorteo, por Non me eso. toques los botones. Permuta entre Aida e Lara. Tamara, golpe franco. 7-7. Lara para Natalia que xirou moi ben esos 6 metros, anotando, poñendo 18-7. Sigue ampliando a vantaxe ao equipo carballés. Ataca Lalín con Celia. Alba. Pase de Alba e aparece a perna de Nadia nese lanzamento de Micaela. Pase Corre longo. Elena. Paroulle. Longo. Sí, a verdad que era bastante longo, un pase máis errado. A verdad que non levamos a conta de nada tampouco, pero as perdas no día de hoxe teria que ser un Pases número elevado por ambos moitísimos, conxuntos. Mas por ambos os dos conxuntos. Celia para Alba, mal pase sobre María Branco, extremo dereito, nova perda de balón. Corre Lara Soto, cruce para Aida. Sabe o técnico pillou o partido agora, xa. Estaba vendo que estaba algo retrasado, sinceramente. Moi retrasado, porque estaba bebendo ainda no sorteo. Se levamos 4 minutos de segunda metade. Ataca Calvo Xiria con un +11. Lara Souto para Tamara. Rouba Goto Franco, roubaba Sandra Blanco, pero cometía falta sobre Tamara. Lara Souto. Momento de Lara. Paula, Rexeite. Natalia para aí, Goto Franco. Segue xogando Calvo Xiria. Momento de Tamara que vai desviado, fora. Coretti Lalín, vai con Celia. Xogada aí. Non chega a Micaela, non ten de coller ese balón de xeito cómodo. Piques de roubar Natalia, perde o balón finalmente. No. Xogada liada entre Celia, Natalia e a propia Sandra Blanco. Balón que queda en posesión do equipo lanilense. Celia
Y de nuevo Alba. Bo pase de Alba. Pase de Albas sobre María Blanco. Se lanzan. Que se foi o Longueiro. Aida. Boa recuperación de Sandra, que saca rápido el contraataque sobre Celia. Parece que está a punto de escapar el balón por repliegue de Aida, que lle fai golpe franco. Ataque defensa. Lanzamento de Celia que se vai ao pau, rexeite que lle queda a Aida, saca rápido sobre Marta, pero... Uy, aquel de coller nada. Buenísimo. Otra nueva pérdida de balón. Alba. Alba y sobre Peligro. Sandra Blanco. Un de calma Celia Pedreira. Alba, Sandra Blanco. Alba ahora no central con Celia y Sandra en los laterais. Sandra que trabajaba individual. El golpe franco de Tamara. Alba, empieza a robar Natalia, no. Cierra, no pase, balón que recibe al final María Blanco, Celia, Sandra, ataque longuísimo de la línea, Nadia para ahí, 7 metros. Na axuda de Elena, estaba dentro de 6 metros. Penalti para Celia, que quere manter esa efectividade de 100% e sigue con él, anota. 18-8 no marcador para o Calvo Xiria. Saca rápido o Calvo Xiria, que sempre que pode pon un ritmo máis alto, sacando rápido de centro, de contraataque. Marta dentro extremo, anota Marta nese pase de Lara Souto. Lalín que saca rápido. Alba recupera a Elena. Elena, Vai se soa. Celia, gol de Elena. Digo a moto e non mirou para ningún lado porque creo que tiña aquí un pase, creo que era Marta ou Lucía, pero ela foi É unha auténtica chispa cando corre a xalleira de Esmorode, Elena Segal. Xoga Lalín, Alba, la perde o balón, Aida, rápido para Elena. Flecha Xalleira, ai, ahora sí. Lo que decíamos, cantidade de balóns que se quedan Oxe, sí, de atrapar. Oxe, ambos os conxuntos, Ambos o sea, os quizás dous algo conxuntos, máis no, o no. Xiria que o Lalín, pero tamén o número de perdas está sendo moi alto, no que non van nin 40 minutos de encontro. Nova recuperación agora de Duna, interceptou ese pase, corre Elena. Sin mirar atrás, el balón fora. Ese, ao lateral da portería. Non está, Iglesias, se non está, imposible. Saca Alba para Lalín. Alba, tanto de Alba altísimo. Saca rápido Calvo Xiria. Una Lara Souto. Pino de calma, carrusel de cambios. Natalia, Tamara, Sheila. No, al final queda Tamara. Fixolle correr Zarrapa. Veu dar un paseo Tamara ao cambio. Creo que era Elena que quería cambiar. Elena por Andrea Díaz. Jugando Carlos Silla con Luna. Marta, que la ángulo. Piso de pasivo, Lara, por para Lara. Ahora ahí. Vai haber Golpe franco de 2
minutos para María, creo. María, ¿no? Sí. 2 minutos para María Blanco del Valle. Son os primeiros 2 minutos do encontro. Creo que sí. No, Va a foi, ser está sí, nada. Sí, houve un par de cartóns na primeira metade, pero está a ser un partido, a verdade, que moi limpo, sen maiores complicacións para os colexiados. Este quizás sí que é, porque desplaza no momento do lanzamento, está de lateral. Mara Franco. Pero sí que está sendo un partido moi tranquilo para os colexiados nesas accións, que está sendo bastante limpo, por así decirlo. Golpe franco. Aí estuvo lista Celia Pedreira. Estuvo moi inteligente. Protesta Lara Souto, pero creo que non. Único por la distancia, quizás, a mellor, Pode pero ser. bueno, fora estaban de 9 metros, estaban todas. É dicir, o saque podíase realizar. O único que podes discutir a mellor o tema da distancia, pero foi aí moi pilla Celia. Estaba totalmente despistada Sheila. Pensei que iba a sacar a Tamara, pero no, volve outra vez. A dar indicacións. Tamara, perdón. No, Marta Gómez. Marta Gómez. Dos 7 metros cambiou de lanzadora o Calvo Xiria neste novo 7 metros. O se nacea, vamos ter chiste con as idas e anidas de Tamara ao cambio, non? Aparte, está sendo un ritmo alto do encontro do Calvo Xiria, xa digo, tanto tras recuperación ou saque, ou tras gol, saque rápido, ritmo alto, e fixo aí, pois, facer correr 2 veces a Tamara, pois. Celia, Sí, pasos. pasos. Pasos clarísimos de Celia Pedreira. Mara, bomba de García, gol de Lucía de la Torre. Galín con Celia. Celia, con Franco. Pedreira. Pase a García. De Franco, aí Teixeira e Tamara, sanción de Antía. Y a Celia, lanzamiento de Celia fora. Corre nuevamente Calvo Xiria. Pide tempo morto Zarra. Primero tempo morto que pide o equipo Carballés. Mais un banco con lesionadas. María Patiño, Minia. Minia que fixo unha cousa gruesa esta semana que escordou os dous no centro. A verdad que é unha situación algo insólita ao final. Pero que eso xa é mala sorte. Sí, pero parece que, bueno, escordou no fello. Vendar no día siguiente intentou adestrar con un vendado e escordou outro, algo máis grave. A verdad que está coxeando bastante ostensiblemente a Sí, de feito antes andaba con muletas. xogadora camariñana, sí. No, Sí, ahora, andaba antes, pero no, ahora que saiu non pasa, ao... pero andaba antes con muletas. No, ao final si tes os dous así... Non é doado andar así. Ataca o Calvo Xiria, con Duna no centro, Lara Souta Tamar nos laterales. Permuta entre Lara e Duna. Tamara. Interceptación de Alba. Saca Celia. Mal pase. Outro máis. Outro máis. Temos que anotar todo. Una individual.
lateral, non vale a continuidade por pasos. Golpe franco. Onde xogada central carballesa. Duna, wow, como collo balón Lara. Gol de Lara Souto. Saca rápido Lalín. Celia. Celia contra o mundo, rouba Marta Gómez que se vai sola ante Paula e anota Marta Gómez. Agora sí. Ahora sí que va ao cambio Tamara, por fin. Despois de tanto correr. 24-9 máis 15 para Calvo Siria, a pique de chegar ao Ecuador desta segunda metade. Tiro máis que frágil para as carballesas. Parada de Nadia. Ese Nadia Vázquez. lanzamento de Alba. Corre o Calvo Siria. Lara Souto. Complicado era ese pase sobre Sheila. Ese balón se vai fora para Calvo Siria. Anda o ataque Duna. Lara. Chegou a interceptación de Celia, que se vai soa, pero chegou moi ben Lucía para cerrar, pero encontrou a Micaela. Celia anota. Unha xogadora rapidísima. ...24-10. Ataca novamente Calvo Siria. Andrea para Duna, Lara Souto. Aquí Lucía, Lara. Para Lucía, intenta Lucía, boa xogada e bo gol de Lucía de la Torre. Gol de Celia. Nadie aí foi con todo. Parecía como quizás que se confiou. Iba a deter ese lanzamento, pero acabou entrando. Golpe franco sobre Lara Souto. Intentaba buscar a Sheila nos 6 metros. Xoga Duna. Gol, nota Duna. 26-11, minuto 17 da segunda metade. Ao final hai paso de Celia Pereira. Sigue metiendo velocidade Calvo Siria con Lucía. Duna. Se va a lanzar desde o extremo. Golpe franco. Xoga Calvo Siria, Duna, Lara Souto. Lucía, Lara. De intensidade defensiva de Coretti Lalín. Duna en 7 metros. Ben provocados por Duna nesa acción. Esa finta sobre Sandra Blanco. Agora vai ser Lucía. Tercer 7 metros, terceira lanzadora. E anota o xogador do equipo Carballés.
Celia no centro, boa finta de brazo. Chega a Nese tocar, lanzamento liftao, tocou Nadia. Nadia, 27-11, corre Calvo Xiria. Boa circulación, Andrea dende extremo, anota polo pau curto, que boa circulación do Calvo Xiria. E agora boa circulación de Lalín, aparece Nadia con ese brazo, ese lanzamento de Eva. Ninguém crê que vem a Ramos, sabe? Aqui. Compro a camiseta, Manuel. Lalín que fai un cambio defensivo, cambia a 5. Perde aí nese pase de Lucía sobre Duna, que non daba atenta, non contaba con ese pase de Lucía. Corre agora Coretti Lalín, Sandra. Mal pase e nova perda. Golpe franco sobre Duna. Permuta entre Lucía e Duna. Mira. Para Duna, penetración de Duna, boa perna Paula. de Paula. ...28-11... 9 minutos para o remate deste encontro. Pila de Nadia de Carballo, ataca a Coretti Lalín. Va a bajar aí Antía, y golpe franco de Andrea sobre Antía. O lanzamento de Antía, creo que vai haber, sí, para Duna. 2 minutos minutos. para Duna, primeiros 2 minutos para o equipo carballés. Unha acción similar á anterior. Na outra área. Mira, exclusión para Calvo Xiria, segunda do encontro. Aida para Lucía. El gol de Lucía en esa penetración. De Lalín, Antía. Y ahora bien defendido por Sheila. El golpe franco previo. Robo. Se vai só en contraataque ante Paula. Balón adentro. 30-12. Máis 10-8. Aos poucos segue aumentando a distancia. Últimos 7 minutos. Como decías, Pablo, seguimos vendo moitísimas perdas de balón. Pousa ao pé Nadia, corre Mara Garavalla. Boa parada ahora de Paula. Aida, Lucía, el gol de Lucía.
Xía. Últimos 6 minutos deste encontro. Lanzamento de Alba moi fora, moi alto. Está moi atascado nestes últimos minutos. Loretti, Lalín. Siria que sigue con ese ritmo alto. Lucía por cruz de Duna, boa circulación. Balón a mar dentro do extremo. Ángulo. Lanzamento moi sincero para Paula Dieguez. Pensa aí ahora de Lucía de la Torre. Sobre Sandra Blanco. Hay que robar Seila ese balón a Sandra. Igual de ahí Raquel. Alba, Raquel, sí, Raquel. Micaela, parada de Nadia. Hola, princesa, saluda. ¿No quieres saludar? Puedes saludar que nos está vendo Juana, además. Estaba algo complicado. Aida, ese paso sobre Sheila, ben defendido por la defensa larinense. Nova perda, nova recuperación. Alba, parada de Nadia. Nova parada. Nadia, Tras ese rexeito de Sandra. Últimos 4 minutos para o remate deste plácido encontro para Calvo Siria. Tidos apenas máis historia. Segue atacando ahora Aida para Seila, pero ese balón recupera Paula. Concerta ese pase Luna, corre Mara. 7 metros. Sandra Radio sobre Mara. Ahora vamos a repetir lanzadora Lucía de la Torre. Ahora sí. Paradón. Parada de Paula Dieguez a ese lanzamiento fortísimo de Lucía. Sandra. Raquel. Con o extremo dereito. Nova parada de Nadia. Sí, por cerrar a acción esta, la verdad que un encuentro xa está decidido, pero esas accións están moi penalizadas, por así decirlo. Ahora sí que hai cambio, entra tira Duna. Aparecen. Parada de Paula Dieguez. Van 31 goles de Calvo Siria, pero Paula fixo un porcentaxe moi alto, a verdade. Bastantes paradas a porteira de Zana. Nova parada outra vez. Tamén que Nadia está a fazer un partido. Aproveito das súas paradas, o tanteo tan baixo de la línea neste encontro. Para Mara. Fora Mara vaya, non está nada acertada a xogadora carballesa. asturiana, Carballesa non é. Do equipo Carballes. Perdón. Para que me
verdade é que aquí tamén se perde a concentración. Perde a concentración, pero o outro sempre está ao quite destas Hombre, por cousas. suposto. Si for eu que tal, Tamén, saltarías sí, ti. totalmente de acordo. Estamos a piques de rematar este encontro. Momento con marcado 31-13 con ese último gol de Sandra nesa penetración, nesa cinta de brazo. Con calma neste último minuto, Calvo Siria. Pedímonos unha victoria amplísima. Equipo de Lalín. Como decía, hacemos chamamento á afección que se acerca ao Vila de Noia. Faremos foto de equipo. Agora tamén homenaxe aos socios fundadores da Asociación Deportiva Siria. Lá polo ano 83 fundaron este clube. E remataremos ás 8 da tarde con un apaixonante partido entre Calvo Siria e Ribeiro. Últimos 30 segundos. 31-13, veremos que remata este encontro. Probablemente último ataque para Lalín. Aquel cruce para Sandra. Recupera así Calvo Siria. Ahí da últimos 10 segundos. Aiduna. Para Andrea. Gol Gol de Andrea Díaz. Vai ser o final deste encontro. Marcador 32-13. Victoria cómoda para Calvo Siria, con un partido moi completo tanto defensivamente como con efectividade no contraataque. Pero se dá as numerosas perdas que tivemos, o Lalín tamén tuvo moitas, no que a gardameta Paula Dieguez na súa mellor xogadora, tamén Celia nesa dirección de equipo, pero non foi para poder facer algo máis. 2 puntos que se quedan en Carballo. Despois da derrota da semana pasada, volve a senda da vitoria ao Calvo Siria. Como dixo Edil anteriormente, vémonos dentro de un anaquiño para comentar ese Calvo Siria Ribadavia. Gracias por estar aí, ata despois.